A calidade está garantida. Son máis dunha dúcia de produtos baixo a marca de indicación xeográfica protexida. Pero o consumidor certifica que todo o proceso está coidado ao máximo. Lacón, tenreira, fabas, mel, son algúns destes alimentos dos que hoxe falaremos. Veremos desde o seu cultivo ou produción ata a súa preparación. Todo moi rico e moi coidado. Imos velo en Que Bos Están. A indicación xeográfica protexida faba de Lourenza é unha realidade dende o 2008 e é o éxito, sobre todo, das mulleres da Mariña luguesa. Elas foron as artífices do empuxe que tivo este cultivo dende finais do século pasado. Hoxe, en Vivir Aquí, imos coñecer por que as mellores fabas do mundo son as de aquí, as de Lourenza. Polas súas propiedades nutritivas, gastronómicas e terapéuticas. O mel é un dos grandes alimentos. Os produtores de Galicia reivindican a alta calidade do noso mel, froito dun laborioso proceso que hoxe coñeceremos de visita aquí, no Museo do Mel en Arzúa. Améndoa, azucre e ovo, únicamente 3 ingredientes, unha receta sinxela da que sae un dos nosos produtos máis típicos, a torta de Santiago. Amparada pola indicación xeográfica protexida, esta sobremesa marcha na equipaxe de boa parte dos turistas e dos peregrinos que nos visitan, sen dúbida, o recordo máis doce de Compostela. De animais de razas autóctonas nacidos, criados e sacrificados en Galicia, sae a tan prezada carne de terneira galega. Nos hoxe queremos coñecer mellor como se traballa nas explotacións gandeiras, pasando polas carnicerías, ata chegar á mesa cun produto merecedor dunha identificación xeográfica protexida. As patas dianteiras do porco son unha parte case omnipresente na nosa cultura. Coa súa propia indicación xeográfica protexida dende o ano 2001, non podemos negar que o lacón é unha parte fundamental da nosa gastronomía. Aínda que de sempre se cultivou a faba na Mariña luguesa, a súa transformación como alternativa económica para as súas xentes foi a partir dos anos 70-80 do século pasado. Dende entón, a súa zona non fixo máis que medrar. No ano 90 naceu a festa gastronómica, que é o mellor escaparate, e no 2008 por fin conseguiron a tan desexada indicación xeográfica protexida. A faba en Lourenza cultívase dende hai moitísimo tempo, pero hai históricamente unhas datas nas que hai un antes e un despois, non? Para a xente, para os agricultores. Cando foi? Sí, mira, eu recordo que na miña casa cultivouse sempre, xa cultivaba a miña avoa, despois seguiu miña nai, levamos 26 anos da festa da faba, concretamente miña nai xa envasou como fai 28 anos, pero no 2008, por fin, despois de moitos anos loitando, conseguimos a ISP. E a partir de aí empezas outro camiño. As mulleres foron as que protagonizaron este éxito, non? Mulleres como a túa nai, que foi toda unha emprendedora, non? Sí, foi así, porque aquí nesta zona o que máis hai cultivando e traballando na ganadería son mulleres, porque os homes de feito iban ganar un xornal como unha cousa extra para a casa. E de feito, moitas marcas de fabas que están á venda son de sí, con o nome de muller, non? Sí, sí. Bueno, e tendes tamén, para a xente que ven visitarvos, un museo de un centro de interpretación da faba, un museo, non? Que é onde estamos agora. Que dice un pouquiño as diferentes variedades que hai no mundo, pero eu creo que o máis bonito está despois ali no túnel. Ajá, porque vos dentro da denominación, dentro da indicación xeográfica protexida, só tedes unha faba, non? Sí, temos a faba galega, que é a blanca, grande. Como podes ver, este é a zona máis interesante do museo, onde empezan os aperos que se utilizaban antiguamente e ao final podese ver o que é a estrella da zona, non? A faba galaica. Mira, e sodes moitos produtores? Neste momento 50. Dentro, inscritos na ISP. Sí. Pero despois hai moita máis xente que se dedica a produción, non? Sí, hai moita máis xente e, gracias a Dios, pouquiño a pouco van entrando todos dentro do Consello. Estades moi cerca de Asturias. É certo que o éxito da fabada asturiana é polas vosas fabas? Pois eu creo que sí, non? Pero aquí producese moita cantidad e, de feito, venen moitos a comprala aquí. Vendese moito alá en Asturias, non? Sí, sí. E despois, esta faba xa ten fama mundial? Eu penso que sí. É a mellor do mundo? Pois claro que sí, non vamos a dicir o contrario, non? Hola, bos días.
Canto traballador por aquí, Para que vexas, Que tal, Maruxa? Pois moi ben, aquí estamos, xa ves, traballando. Chega o outono e este é o momento casi de máis traballo da fava, non? De apañar, de desgranar, de bullar... De todo, de todo. Agora xa non temos vacacións aquí en diante. E vostede ten moitas propiedades, moita fava cultivada? Moita fava, pois sobre 4 hectáreas, por aí, ou cerca, ya andamos, aproximadamente. E cantos kilos podes apañar? En total... Nun bo ano? Nun bon ano, sobre 5 a 6.000 kilos, aproximadamente. Caramba. Sobre 5 a 6.000 kilos, aproximadamente. E a fava? Este ano seguro que non nos recollemos. Non? Non. Porque foi un verán moi seco, millor? Porque foi un verán moi seco, foi sembrada máis tarde, entonces, ao ser máis tarde, ela ven máis tarde. Mire, e o traballo aquí, polo que vexo, é moi manual. Aquí non entra maquinaria. Non, neste traballo non entra maquinaria. Hai que ir apañando unha a unha. Hai que ir apañando unha a unha e deixando estas. Estas non están para apañar. Esta está verde, xa se ve, e esta está húmeda, ten a piel ainda húmeda. O sea, tens que coller as que triscan un pouco. Estas, as que están secas. O sea, se aquí anda por riba, tens que ir seleccionando. Sí, sí. Podes pasar por esta finca hoxe, podes pasar dentro dunha semana. Exactamente, agora recollemos o que hai seco, e despois vamos para outra, e cando eso volvemos mirar, e volvemos para esta. Esta é unha finca onde estamos sacando toda a pesca. Porque aquí tiñas a lá era seca. Sí, a da lá era seca. E esta é fresca. Esta que hai que consumir en fresco. Exactamente. E que é máis grande tamén. É máis grande, claro, a fresca é moito máis grande. Onda, pois sí que hai diferencia. Que sí. Que tamaño, non? Mira. E esta que hai que consumila agora mesmo xa. Esta tens que consumila hasta mañá, aguántache, pero hai que metelo ao congelador, tela todo o ano no congelador, e despois sácala en 20 minutos aproximadamente ou así, tela mañá. Que ten de especial a fava de Lourenza con diferencia a outras? Bueno, eu para min que ten unha textura impresionante, eso xa, o color xa o ves, piel non hai, eu pareceme que non hai ninguna que a imite, porque é moi buena. Agora vamos debullar a ela. Abrir a fava fresca, o que é a fava fresca. E aquí onde tes a seca? Aquí é onde se pon a seca. Pero que ten que estar aquí uns días primeiro? Ten que estar sobre 3 días ou así. Isto é para que despois desgrane ben, porque ahora mismo o vis da terra ben húmeda, trae unha certa humedad. Entón isto traémolo, estirámolo así ben estiradiño, para que acolla a calor do invernadero. Entón, cando desgranas, abren as vainas solas, mételas á máquina e abren as vainas solas. É unha cousa, a como se vende o quilo de fava? Ahora mismo, este ano está a 10 porque hai moi pouca cosecha. A seca, e a fresca a 7. E vendese todo, non, Maruxa? É máis que houbera. Jorge, qué maravilla este lugar. Aquí estás dominando todo o Val de Lourenza, Aquí estamos arrancando, sí. Porque este é un restaurante moi novo. Sí, levamos nada, un mesiño, máis ou menos. De momento, hasta ahora estábamos facendo un pouco eventos por encargo, comidas así para grupos de amigos e tal, un pouco baixo todo, baixo reserva. Pero bueno, ahora abrimos xa un pouco a diario. E estás dentro da fortaleza de Tobar. Sí, estamos ubicados, ahora mismo concretamente a cociña é unha das torres, que, bueno, xa non se recorda de gran altura, sempre tuvo esta altura, pero bueno, a cociña concretamente está ubicada nunha das torres. Oxe, que vas facer?
Vale, hoxe vamos facer unhas fabas blancas a galaica con bacalao e grelos. A faba, nós o que facemos é hidratala entre 8 e 12 horas. Despois vamos a botar os grelos, eu aquí os teño en fresco e os temos escaldados. Facemosles un pequeno blanqueo polo tema da acidez. E depois aquí temos o que son zanahorias, allos, panceta e cebola que vamos cocelo cas fabas. A faba coce máis ou menos sobre 40 minutos, entre 40 e 50 minutos. Bueno, o que vamos facer agora é sacar un pouco a verdura que cocimos as fabas, ese allo, cebola, zanahorias. Vemos que se cola algunha faba, iso é bon, que vamos usar como espesante natural do plato, porque así nos queda o caldo un pelín máis gordo. Bueno, isto tamén lle vai dar ahora un pouco de color, a parte do sabor que buscábamos. A cenoria, sobre todo, Sí. Cenoria, esa cebola e o allo tamén, que é un potenciante moi bon. Ahora vamos a añadir os grelos e o bacalao. Veña. E ahora os grelos. Estamos os grelos, unha vez escaldados xa. Neste caso, bueno, rabizas. Tapamos. E agora? Deixámoslle que cocer uns 5-10 minutiños, que o bacalao vai ao punto xa, vai soltar o seu sabor. Facemos ese caldo, xa se vai ligar ese caldiño ca faba que trituramos e o bacalao, emplatar e comer. Para apreciar un produto é mellor coñecer os detalles da súa elaboración. E iso é que tratan de facer aquí no Museo do Mel en Arzúa, a chegarnos ao mundo do mel e das abellas, con moita pedagoxía, pero tamén con mimo e con paixón. Amparo, hoxe un día maravilloso de outono, tamén para as abellas, maravilloso. Pois sí, as abellas se ven sol, elas salen a traballar perfectamente, como se fose primavera. As abellas, a súa actividade fundamental principal está na primavera e no verán. Sí. Date conta que elas salen a traballar cando as temperaturas son boas e cando hai flor. Eso, pois é primavera-verán. Agora, acabouse o verán, xa hai menos flor, pero sí que é certo que, bueno, un día como hoxe, hai boa temperatura e salen a traballar. Agora nos esmergamos, xa quitamos o mel, pero tócanos un traballo, tócanos hibernalas. Pretty little hairdo, don't do what it used to. Can't disguise the living, all the miles that you've been through. Bueno, Rosa, xa estamos vestidas, Sí, entonces disfrazadas. agora temos que levar pois estas cousiñas que son indispensables para un apicultor cando vai á colmea. Que son? A ver, ti levas o cepillo, moi ben. e o levantacadros, paréceche? Paréceme. Mira, tes sitio para a espátula. Tamén. Pois eu levo a fumado. Non sei para que sirve cada cousa, pero xa me explicas ti agora. Agora vámoslo ver, Moi vale? ben, perfecto. Hola Isidro. Hola, Bo día, papá. a ver, como están as abellas aquí na colmea? Vamos a mirarlas ahora, a ver cómo están, ¿no? Pois mira, fundamental é ver que elas teñen suficiente alimento para pasar o inverno. É moi importante que o apicultor non lle quite todo o mel ás abellas, que sempre lle deixe moita cantidade de mel para elas. Amparo, cantas abellas normalmente hai nunha colmea? A ver, unha colmea na súa época de maior población, na primavera e verán, pois pode chegar a ter entre 80.000 e 100.000 abellas, vale? Na época do inverno, pois a población disminuye porque a abella raíña deixa de poñer ovo. E entonces as abellas a partir de agora, cando cambia o tempo, supónse que van a quedar como hibernadas. Elas o que fan é moverse o menos posible para non gastar enerxía, non ter que consumir moita mel, para pasar o inverno. Elas xúntanse formando unha piña para dar calor, para poder manter esos 37 grados de temperatura que necesita unha colmea no seu interior. Fíxate que está cheiño de mel, non? Bastante, ou non? A ver, vamos a ver, que non vexo moi ben por aquí. Mirade, todo isto, vale, Sí. vedes como está completamente selado con cera? Sí. Eso é cando é mel, vale? Ajá. Eso é todo mel.
elas teñen que visitar sobre 152 flores, 200 flores para encher o seu buche, vale? Aí é onde comeza o proceso de transformación do mel, pero ata que está así como está aquí completamente operculado, non é mel. E por aquí vedes que está sin tapar o que brilla, non sei se se pode ver ou apreciar, pero aquí está tapadiño e aquí non. Este todavía non é mel. O que brilla é néctar, pero todavía non é mel. A abella teno que acabar de transformar, utilizando os seus fluidos gástricos, esas enzimas, a súa saliva, coa súa lingua, coas as quitarlle a humedade, nese momento é cando xa é mel. E a raíña onde está? Ui, a raíña pois por aí debe de andar. A raíña estará aí na zona centro, seguramente. Mira, por aquí podería estar a raíña, sabedes por que o digo? E como distingues? Non distingo así a raíña moito, pero sí que vexo que hai zona de cría. Vedes este selado, como é diferente a este? Sí. Este é o que é mel, isto é cría. Aí dentro hai ovo, polo tanto a raíña nunha zona onde hai ovo pode que este. Estamos a sufrir agora neste momento a invasión da velutina, da avispa asiática. Como ves, temos o colmear pois plagado de trampas caseiras. Estas son trampas? Sí, son trampas para recoller a avispa asiática, pero non podemos olvidar que non é o peor inimigo das abellas a avispa asiática, que mira que é inimigo, pero o peor inimigo é o ser humano, vale? Recordade que hoxe os dos pesticidas, dos insecticidas, están a matar un montón de abellas, é un problema mundial. Elas perden o sentido da orientación, non saben volver ás súas colmeas, é un problema realmente grave, porque recordade que se non hai abellas, non hai mundo. Isidro, vostede é un gran apaixonado das abellas, e gracias a vostede naceu este museo, que é moi importante, que ten unha labor pedagóxica e didáctica moi importante, non? Pois este museo naceu porque a mí gustaba a natureza e as abellas. Como gustaba a natureza e as abellas, pois empecé aquí pouquinho a pouco. Eu, para formarme de abellas, tuve que ir a moitos sitios, porque aquí non había moito de formarse. Porque estamos falando dos anos 60, cando empezou. Empecé a traballar neste encordo de Porto de Moros no ano 63. Empecé que nas abellas no ano 67. A ver, Isidro, creo que é moi importante este traballo fora da colmea, non? Para o apicultor, para as abellas e para o mel. Importantísimo. Aquí onde está que teñas abellas e que teñas mel. Este é un material que hai que prepararlo, limpiarlo, desinfectarlo, poñer ceras novas. Este é o traballo máis importante para que podas ter mel e ter boas abellas, e sanas. Para que teñas calidad, tens que ter abellas sanas. Para ter abellas sanas, tens que ter unha casa limpia e sana. E para ter ese material, tens que ter un material con todo iso feito, desinfectado os cuadros, rascado os cuadros, limpado os cuadros, para que lle entren as abellas e que non teña máis que poñer un éter, que chupar na flor e poñer un éter aí. Sin este traballo, nunca terás calidad no produto. E cal é a importancia do mundo das abellas na natureza? A ver, como apaixoado. O máis importante son as abellas. E as abellas son importantes polo equilibrio do ecosistema. A xente non máis conoce as abellas por picar e dar mel. Eu conozo por outras cousas moi distintas. Eu desconoces para que haxa flores de todos os tipos, e para que todo o equilibrio sea perfecto, para que poida ter todo equilibrado. O mel que vos producides é de distintas flores, non? Imagino. Sí, a ver, o mel, as abellas móvense nun radio de 4 kilómetros. Segundo as flores que teñen nese radio, así sale o mel dunha cor, dunha sabor, dun aroma diferente. No noso caso, a ver, non sempre é igual o mel, porque non todas as primaveiras e os verán son iguales. Neste caso, pois o verán, por exemplo, veu moi seco. As flores non tiveron esa forza, posiblemente pois teñamos unha mel diferente a do ano pasado. Pero polo xeral ou ben temos meles multiflorais ou meles que teñen un predominio importante do castaño. Esas suelen ser as nosas meles. Decías ti antes que esas abellas desaparecían, o mundo desaparecía, porque a súa función é moi importante, está claro, na natureza. Sí, realmente a abella non hai que coñecela porque dá mel, non hai que coñecela porque pica. A abella hai que coñecela pola súa función tan importante que ten na natureza, no ecosistema. É a perfecta polinizadora. Como dicíamos, necesitámola para vivir. A abella ten unha función moi importante para todos nós.
hai máis de 3.000 produtores de mel en Galicia, pero moi poucos están dentro da indicación xeográfica protexida. Entre eles vos, claro, porque creo que hai que ter uns requisitos de calidade. Pois sí, a ver, estar dentro da denominación de orixen da IXP de Galicia é unha garantía para o consumidor. O mel ten 3 enemigos, vale? Ten o calor é un grande enemigo, a edade é outro enemigo e a humedade é outro enemigo. Cando o consumidor compra un mel coa denominación de orixe mel de Galicia, é unha garantía para el, vale? El vai saber que esa mel non foi quentada, que non ten humedade. E xa non só eso, tamén vai saber que non ten ningún residuo nin de antibióticos nin de nada. Vai saber que o mel é mel, vale? Entonces, eso sempre é unha garantía para o consumidor. Pero se ti queres facer un análisis visual do mel, o meu consello é que compres unha mel cristalizada. A ver. Esta non é cristalizada, pero mira, vamos a ver a diferencia. Esta, tires o mel, vale? Pois o mel sale en estado líquido, vale? Sale líquido. Nos cando sacamos o mel, sal líquida. Pero non sei se te ten pasado a ti na casa que cos cambios bruscos da temperatura, co frío, solidifícase. Isto é o que lle pasou a este mel. Vemos que está completamente solidificado. A pesar de que haxe xente que considere que cando o mel cristaliza non é mel ou que se lle botan cousas, é o contrario. É un símbolo de pureza, vale? O mel cristalizado indica que non foi quentado e que non ten unha porcentaxe de humedade alta, vale? Entonces tamén é unha boa análise visual que podemos facer do mel. De todas formas, como digo, unha etiqueta de denominación de orixen xa nos vai garantir a calidade do mel. Vamos a saber que tomamos mel galega e mel de calidade. O biscoito de amendoa xa se consumía a mediados do século XVI e no século XIX atopamos en Mondoñedo unha receita prácticamente igual á da actual torta de Santiago. Co tempo esta sobremesa foi gañando a partida os típicos recordos de Compostela e fixose un oco nas equipaxes dos turistas. Hoxe coñeceremos a receita desta torta sinxela en apariencia e que conquista a consumidores e cociñeiros. Que é o que podemos atopar na túa tenda? O que podemos atopar en Gastroteca é o produto 100% galego, é un produto de calidade. E cales son os teus clientes? Os meus clientes hai moita xente de Compostela, moita xente, moitos galegos, e dependendo da época do ano temos moita xente de fora, moito estranxeiro que ven visitar Compostela. Supoño que moitos turistas e moitos peregrinos aproveitan para mercar aquí recordos da súa visita, do seu paso por Compostela, non? Sí, unha das ideas principais que tiñamos ou que ten a Gastroteca era un pouco cambiar o souvenir de Compostela, un pouco cambiar a figura do apóstolo, a medalla, por un boviño para disfrutar no seu lugar de orixe. Creo que un dos souvenirs agora favoritos, que máis éxito teñen, é a torta de Santiago. Eso é certo? É certo, a torta de Santiago é un produto gourmet 100% made in Galicia e sí que está, é un produto moi rico, moi demandado pola xente de fora maiormente, pero bueno, pola xente de Santiago tamén que lle gusta o bo dulce. A xente sabe que hai diferentes tipos de tortas, bueno, torta de Santiago, torta de amendoa. A xente realmente non o sabe. Eu creo que a xente demanda ben a Santiago preguntando por unha tarta de Santiago, pero realmente non sabe a diferencia de unha torta de Santiago de un bizcoito de amendoa. Eu creo que para sair de dúbidas que leva a etiqueta da IXP de torta de Santiago é importante para que a xente leve unha torta de calidade, unha torta realmente de Santiago, claro. Nos queremos saber como se fai unha torta de Santiago. Cales son os ingredientes que ten? Pois os ingredientes dunha torta de Santiago son moi sinxelos. Os temos aquí diante. Únicamente son 3. Almendra. No noso caso utilizamos únicamente almendra marcona. Segundo ingrediente, ovo. Neste caso utilizamos ovo pasteurizado. Terceiro ingrediente sería o azúcar, un aroma de brandy, no noso caso, outros poden utilizar outro tipo de licor.
E, finalmente, unha vez rematado que é a elaboración da tarta, o que facemos é espolvorear un azúcar glaseado, marcando a Cruz de Santiago. Bueno, creo que a calidade da améndoa é fundamental para que a torta de Santiago teña ese sabor especial e característico, non? Partimos de que está conformado nun 36% por almendra. O cal, se a améndoa non é dunha calidad máxima, o produto non vai a cadar esa calidade que nós queremos. Onde a mercades, Manuel? Pois a améndoa mercámola no mercado nacional. Nós solo utilizamos a variedade marcona, que, bueno, neste momento, incluso, pola escasez da mesma, é un produto, digamos, altamente caro, pero, sin duda, garantiza unha calidade do produto fantástica. A améndoa hai que moela dun xeito especial ou nun muiño especial, non vale calquera, non? Sí, a ver, a tarta de Santiago, baixo os parámetros que indica a indicación xeográfica protegida, o que se busca é manter un produto tradicional da nosa terra. Entón, para manter, digamos, esa tradicionalidade, temos que intentar facer as cousas como as facían os anteros. Para elo, antes se moían muiños de pedra, entón, se ben non son os muiños de outros tempos, nós no Obrador temos un muiño para conseguir que esa fariña de améndoa sexa como a facían no pasado. É un pouco máis lento que se fixera con outros muiños ou picadores, digamos, máis modernos. Pero, bueno, ao final, o produto que se obtén, vale a pena o tempo que se lle dedica. Cantos anos levas facendo torta de Santiago? 6 ou 7 anos, por lo menos, levo. É dicir, que xa sabes as medidas e todo casi a ollo, casi non tes que pesar nada. Casi non teño que pesar nada. Esta torta, a simple vista, parece moi sinxela porque son moi poucos ingredientes, pero supoño que tamén terá os seus trucos. Pero non nos vas contar ningún. Claro. Ah, vale, trucos perfecto. Son secretos profesionales. Empezo sempre botando farinha. A farinha de amendoa. Sí. Botamos o ovo. Que iso é o aroma de brandy, non? Iso. The man on the street might just as well be. The man on the street might just as well. Agora mesmo, que é o que vai facer Esther? Pois mira, unha vez que temos xa feita a masa, vale? Ímola dosificar nesta tolva, e xa é un proceso bastante automático. Dosifica a cantidade que nos queremos neste prato, e xa a cinta vai desprazando. Bueno, agora a compañera vai facer un movimento do prato para esparcir ben a masa, e unha vez o teñamos xa esparcido, o que facemos é pasa por esta especie de tolva de crocante, vale? E despois facemos o control de peso da tarta. Quero que me expliques esta tolva de crocante. Isto que é? Isto é améndoa tamén, pero máis gordiña. Esta é améndoa, un poquinho máis gordiña, que sofre aquí un proceso para facer como un crocante, digamos. Tamén a moemos nos aquí en hornos, lle dá así un gustiño cando mordes a torta, pois... Especial. Especial, efectivamente. E, bueno, tamén dicir que en todo este proceso un dos factores moi importantes é o control do tempo. Xa vexo, pero en todo, absolutamente en todo. Dende que misturamos os ingredientes, ata no proceso de dosificación, na dosificación do crocante, en todo. É un proceso, é un produto totalmente artesán. Eso que implica que, aínda que nos utilicemos sempre os mesmos ingredientes, as mesmas cantidades, o factor humán e o cuidado co que o elaboramos, pois tamén influe. Claro, pode cambiar a torta dunha a outra, non? Efectivamente. O sabor. Que tamén o que lle dá ese carácter especial de un produto totalmente artesán. Pois agora mesmo estamos decorando a tarta de Santiago, vale? E para iso utilizamos
este utensilio, esta cruz, a cruz de Santiago, que é a propia da tarta de Santiago IXP, ten unhas dimensións, unha forma determinada, vale? Ás veces vemos outro tipo de cruz que parece que é a cruz da tarta de Santiago, pero non é. É un poquinho máis pequena, un poquinho máis ancha. Espolvoreamos azúcar. É importante que cubra ben toda a superficie da tarta. E unha vez que xa está todo blanquiña, retiramos a cruz. E aquí temos o noso produto. Galicia leva máis de 3.700 anos producindo carne de vacún, polo que podemos dicir que é un produto con tradición e historia. Tanto é así que dende 1989 conta ca identificación xeográfica protexida. Nos hoxe queremos saber que ten a nosa tenreira galega para ser unha carne tan valorada. Jesús, ti és o presidente da Indicación Xeográfica Protexida Ternera Gallega. Efectivamente, así son. Contame un poquinho, como comezou esta aventura? Bueno, pois isto comezou alá por o ano 89, o sea, fai 27 anos, e Ternera Gallega nace fundamentalmente para defender, potenciar e promocionar a nosa carne, un produto que é emblemático para todo Galicia e sobre todo para o sector gandeiro. A IXP nace con dúas funcións principais, a do control por un lado e a da promoción por outro. O control é fundamental para poderlle ofrecer aos consumidores garantías sobre a calidade do produto e sobre a súa orixe. E por outra banda, a promoción tamén é moi importante porque é o que nos permite posicionarnos no mercado, dala a coñecer e, polo tanto, mellorar a súa comercialización. Estamos desde que nace o tenreiro nunha explotación gandeira hasta que chega ao consumidor final e, lóxicamente, eso significa facer o seguimento dos animais non só no campo, senón tamén na industria e despois tamén cara á venta, tanto que a nivel do que é a gran distribución como do que é a carnicería tradicional e incluso a restauración, porque tamén é un sitio onde o produto está a disposición dos consumidores. Digamos que onde chega, claro, realmente. Efectivamente. Como é a túa explotación? Pois a nosa explotación estilo familiar de toda a vida. E, bueno, vamos aumentando, porque o nivel de vida e todo pide que tes que ir aumentando. Bueno, creo que ti aquí és produtor de tenreira galega suprema. Sí, aquí somos produtores de tenreira galega suprema. Que diferencia ten? A ver, nós temos, as vacas están amamantando xatos hasta que se sacrifican normalmente, hasta os 7 meses, ou pasa que, a veces producimos canales pequenas e matámoslos os 7 meses, 6 meses e medio, 8, dependendo. Están hasta que confirmamos preñez, fora en extensivo, co toro, as máis os xatos, e despois introducimos na cuadra para darlles un cebo, e salen a mamar á mañá e á noite, á tardiña. Así que a carne é moito máis, digamos, máis delicada, non? Máis... Sí, máis jugosa, máis tierna, por eso se caracteriza máis ben a nosa carne. Bueno, pois te parece que podemos facer é ir ver. Sí, sin problema ningún, enseño vos o que hai aquí. Perfecto. Que é o que hai en todas as granxas máis ou menos galegas, máis menos, é todo parecido. Pois ideal, imos para lá. Vale, vamos. Cantos animais podes ter ti nestes momentos? Pois entre vacas e recría e becerros sobre uns 100 animales. 100 animais, sí. É moito traballo, non? A min gustame. Gusta. Aquí tens que traballar todos os días, pero eu polo menos son feliz. A miña muller veuse a vivir aquí comigo e con meus pais e, bueno, gusta isto. E nada, vamos aumentar a familia e espero que ela o día de mañá siga aquí. É duro, é costoso, e cada vez hai que producir máis para sacar parecido, pero bueno, podían mellorar moitas cousas. Eu penso que o que se podería mellorar, os precios témolos aí.
estamos ben, estuveron un pouco peor, subiron, pero tampouco podemos ir a pedir moitos máis precios se o precio do resto das carnes están inferiores a nós, viven. Abaratando uns 50 céntimos en kilo, a final de ano serían uns 6.000 euros de rentabilidade para a granxa, que supón moito. Bueno, eso, cunha reorganización e unha reestruturación da terra, conseguiríamos producir nós partes do cereal, outras comodidades, e a parte deso, igual hasta ter unha carne millor da que temos. Won't you let me walk you home from school? O noso traballo, basicamente, chegamos á explotación e o gandeiro preséntanos a documentación dos animales que nos propón para meter dentro da ISP. E con esta documentación, que é o número que trae o animal no crotán, na orella, vamos comprobar que coincidan exactamente os datos, sea macho, a idade e a raza. Según o tipo de alimentación, así o clasificamos. Neste caso é unha explotación tradicional que cría os animales amamantándose ata 7 meses e pasa a categoría de suprema. Dentro despois terá uns controles de pienso que fan outros compañeiros de orina, o resto dos controles que facemos dentro da ISP. O sea, que digamos que tedes os animais moi controlados, polo que vexo. Si, temos controlados desde o seu nacemento hasta a hora de sacrificio, que depois serán controlados tamén no matadeiro, clasificados, etiquetados aos canais, unha muestra para facer o ADN, para que nos correspondientes puntos de venta teñamos sempre controlado a carne amparada por a ISP. Ti te encargas disto? Digamos que unha das miñas misións é fundamentalmente estar sempre en contacto cos puntos de venta onde está a disposición dos consumidores todos, pois, ternera gallega, non? Coido que eso, que é curioso, non? Porque as carnicerías que traballas teñen que ter unha zona exclusiva para esa tenreira. Bueno, tentamos que cando un consumidor se chegue a unha carnicería, sexa que sexa en calquer parte de Galicia, de España ou do mundo, pois pode identificar perfectamente o produto. E que mellor forma que ter unha imaxe corporativa perfectamente clara. Pero quizá o máis importante, como nos interesa, que ese consumidor identifique sobre todo sempre os elementos de identificación do produto. Xa falamos de ternera gallega suprema, de ternera gallega. Entonces, cando se chega sempre, é interesante que vexan os certificados de garantía, ver as etiquetas, non? As etiquetas de certificación. A rosiña sería da suprema e a amarela sería ternera gallega. E sobre todo que vexa que o produto, este produto que está aquí identificado con este certificado, corresponde con ese produto. Correcto, non xa te ten que estar sempre en todas partes. Eso que tratamos, ¿no? Sobre todo que o consumidor se vexa, digamos, protegido sus intereses e para que así adquiran a maior calidade posible, claro. A terneira ten, según decimos do porco, que cada trozo ten o seu sabor. Na terneira pasa exactamente o mismo. Igual. Entonces, cada corte que fais ten a súa particularidade. Cal é o mellor modo de preparar esta carne? Eu creo que non hai nin o mellor nin o peor, son modos distintos. Despois vai na preparación no gusto do cliente. A min gustamos moita brasa para unha carne rica, estofada está rica, ou ao caldeiro, cocida, como se podía antigamente, está riquísima tamén. O sea que non podemos decir que de unha forma está mellor que da outra. Pensaba que me ias dicir que mellor a parrilla, que ti te dedicas a... Non. A mí gustaba a parrilla, moita xente gusta a parrilla. Que ten a parrilla? Que hoxe, polo sistema de mercado, é unha forma que nos permite preparalo ao momento. Entón, é unha gran ventaxa que chegas tú aquí, pides unha carne e unha brasa para ese momento. Se é unha carne cocida, pois xa ten máis tempo. Se é unha carne asada ou ao forno, pois xa ten un período máis largo. Así vala comer recién feita, de outra maneira, pois teria que ter a carne feita e ir cantando para... Son formas distintas, pero non son formas nin mellores nin peores. Bueno, pois xa que falas de carne recén feita, a mellor agora eu coido que é apagar a cámara e probar esa carne. Sí, para demostrar o que estamos falando, mellor a probar. Eso está claro. Moi ben, pues moitas gracias, Pepe. Imos falar dun dos ingredientes máis coñecidos da nosa gastronomía. Trátase das patas dianteiras do porco. O lagón.
Mari Carmen. Hola, Que bons tal? días. Estamos en Jamones González, a túa empresa, non? Xa pertrechados aquí para facer toda unha visita. Sí, estades en Jamones González, que está no Ayuntamiento do Corgo. Cando empezou esta empresa? Pois esta empresa empeza no ano 1923, porque a ubicación, lóxicamente, era porque en aquel momento o medio de transporte fundamental era o tren, e aquí, preto de nós, está a estación de ferrocarril. Comeza meu avó, despois un pouco meu pai expande un pouco no mismo lugar, e agora un pouco continuo eu, non? A actividade principal é a de elaboración de produtos cárnicos, desde xamós, benseña, a salazón e despois o posterior deshuesado, tamén o que é despiece de porcino e a elaboración de produtos como pode ser o lacón galego con denominación de origen, aparte de outras salazóns e de embutidos. De onde sacades toda a carne para facer os vosos produtos? Bueno, pois fundamentalmente de produtores galegos, non? En concreto, o tema de a IXP de lacón galego, pois o que nos exixe é que as granxas teñen que estar registradas no que é o Consello Regulador. E logo, a partir de aí, pois nós non somos matadeiro, pero sacrificamos en un matadeiro e logo traémolo a canal, á sala de despiece, non? Pero, primeiramente, o que ten que ser é que a granxa este inscrita para que ese produto poda ser amparado baixo a denominación de IXP lacón galego, non? Unha vez que as canales chegan, despiezamos as distintas partes e daqui sacamos o que é xa o lacón galego, o posible lacón galego, que o paso seguinte xa sería a salazón. Bueno, pois mira, isto é a cámara de sal, aquí é onde salamos o produto, como ves xa está en contenedores. Este produto ahora mismo está salado, está xa para levantar. Como ves, aquí xa ten o precinto da denominación da IXP. E canto tempo teñen que estar así salando? Un día por kilo. Si o lacón máis ou menos o salamos con un peso de 4 kilos, pois 4 días. E aquí o que facemos é, con este recuperador de sal que ves aquí, vaciamos os lacós, logo os lavamos, os cepillamos e logo os colgamos en carros que pasan a unha cámara de posalado, na cal van a estar en uns días de asentamento, que é o que establece o reglamento, e logo pasan a un posterior curado e logo a última certificación, que xa sería o que é a contraetiqueta, non? E despois o consumidor, claro, evidentemente. Así que, se queres, xa comenzamos a ver a última parte. Bueno, pois isto, como ves, é xa un secadeiro de lacós, o que facemos aquí é o lacón xa pasou o último proceso e, por tanto, xa se pode certificar, non? A parte do precinto, pois agora toca a última certificación, que é a da contraetiqueta co nome comercial. Por que este último proceso aínda? Bueno, porque agora realmente aínda se lle daría, pois, digamos que un requirimento máis, que sería ver que o lacón está en perfectas condicións para salir ao mercado, que non ten ningún tema de bursitis ou de golpes, entón que podría xa poñerse coa última fase, que é o da contraetiqueta esta, que identifica a IXP do lacón galego. En que se diferencia o lacón de IXP do normal? Porque este é o convencional, o normal. Vamos, ese o da IXP. Cal é a diferencia? Mira, hai 4 diferencias básicas ou fundamentais, non? Que son que primeiro, bueno, o origen, lóxicamente, que o origen do lacón IXP é Galicia, o outro pois non é Galicia, ou pode ser Galicia, pero non obrigatoriamente, no caso da IXP, pois é Galicia. A segunda, que é un produto que, aparte de estar regulado por un consello regulador, o que ten que proceder de machos castrados ou hembras. No caso do convencional pode existir o mismo, pero tamén pode existir machos sin castrar. Logo, unha terceira característica é que non se permite o conxelado neste produto, é dicir, hai que elaboralo directamente en fresco.
E digamos que a última é que a curación deste produto da IXP ten que cumplir un mínimo de 30 días desde que entra na sal. No caso do lacón convencional, lóxicamente é un oreado, lóxicamente é un produto que pode ter no secadeiro de días, 15 días, 20 días, ou pode ter máis. Pero isto sí que é unha norma e lóxicamente hai que cumplila. E hai moita demanda de lacón, de IXP? Fundamentalmente o noso cliente está fora de Galicia, moito máis que dentro de Galicia. Sí? Onde vendedes, por exemplo? Pois fundamentalmente temos un mercado en Madrid e un mercado no norte de España que demanda moito este produto. Está máis valorado fora que dentro? Está máis valorado incluso na hostelería, na restauración, fora de Galicia que dentro de Galicia. Pero aínda que este máis valorada fora do telón de grelos que aquí, hai sitios onde se pode conseguir, non? Sí, aquí temos sitios onde se vende, onde hai restauradores que os elaboran, non? De feito, hai algúns en Lugo que podemos ver e podemos degustar como é este produto. Bueno, pois vou coñecelo, entón. Moitas grazas por todo. Vale. Ramiro. Hola, que tal? Bos días, como estás? Mira, vimos de falar con Mari Carmen e díxonos que ti és un dos que compra moito do lacón da IXP, non? Por que? Sí, mira, compramos IXP, podíamos comprar outro produto, pero compramos IXP porque entendemos que ten uns controles que é mellor produto que calquera que poidas comprar no mercado sin un control, non? Abrimos aquí al medio. Venga aquí junto aquí el codillo, vamos a girar y así se abre el lacón. Hacemos el otro proceso, sacamos un poco carne de aquí. ¿Para qué? Para cubrir el codillo aquí. ¿Doblas? Vamos doblando, así con un poco de presión. Hacemos el hilo. Para que no se suelte, claro. Sí, con suerte. Metemos el hilo por aquí para amarrarlo. Ahora una vez así, lo ponemos a cocer. 2 horitas y media más o menos. Y en 2 horitas y media hasta sacamos. Podemos a enfriar y ya está rematado para comer. Bueno, pues nada, agarramos. Isto despois tamén incluso nos poñémolo así porque non queremos disfrazar o sabor, non? Pero tú colles e lle pos un poquinho de pimentón e aceite e tamén está excepcional, non? Xa é o plato rematado, non? Sí, este é o plato rematado e agora solamente esperar a que se nos encha a caseta e como foi ayer, antes de ayer e todos estes días e nada, a que disfruten os clientes, os turistas que veñen a Lugo, ás festas e que leven unha boa imaxe da nosa cidade, non? Vale, pois moitísimas grazas por todo. Gracias a vos por vir e por o vosso traballo. Vémonos. Gracias.